Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos unha xornada máis na radio e na televisión municipal de Cerceda ca información. Se queren tamén nos poden seguir en internet en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe falamos na radio e televisión municipal de Cerceda, insistimos, estamos no informativo do mércores día 2 do mes de abril. Imos a falarlle da renovación das plazas da escola infantil, de que o Concello licita tamén a ampliación da escola infantil. De iso falaremos como tamén das plazas de última hora para a excursión a Cataluña, da exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego que está na sala de exposición Xosé Neira Vilas. Falaremos de sábados de baile que corresponde este sábado a unha nova xornada de diversión e recollida de plástico agrícola para a semana que ven. Na xornada de mañán se presenta Poseidon Race, a cuarta edición, vai a ser o 31 de maio, e xa son máis de 800 os anotados. Falaremos da ITV de Turismos, que se pode pasar aquí en Cerceda a finais deste mes, do programa de envellecemento activo, o que se poden sumar, é gratuito, e tamén do servicio de información por WhatsApp municipal, que xa está funcionando con éxito. Recordamos tamén que o Concello dispón de unha oficina de rexistro clave que pode achegarse a Cerceda o Concello e poder rexistrarse. En canto ao tempo, as previsións para a xornada de mañán son de que o tempo, esa borrasca achégase e mañán haberá máis nubosidade e posibilidade de algunha precipitación. Comezamos a crónica da xornada lembrándoles que a Escola Infantil Os Pillavans de Cerceda ten aberto o plazo para a renovación de todas aquelas persoas que xa estén cursando, os nenos e nenas xa estén aí na Escola Infantil. Se queren renovar plaza, que sepan que están en tempo de facelo, e tamén todos aqueles que queren unha nova plaza na Escola Infantil tamén teñen o plazo aberto. O plazo está aberto ata o día 15 deste mes de abril, e a documentación que precisan para poder facer calquera destes trámites poden acadala na sede electrónica do Concello de Cerceda, na web municipal, ou se queren poden acudir presencialmente ao rexistro na planta baixa da Casa do Concello ou tamén na terceira planta nas oficinas de servicios sociais. Logo, para presentar a documentación, poden facelo a calquera hora do día pola sede electrónica ou se queren polas mañáns de 9 a 2 no rexistro na planta baixa da Casa do Concello, lembrando que o plazo para elo remata o día 15 de abril. E tamén, un día máis, lle recordamos que o Concello de Cerceda xa sacou a licitación a ampliación da Escola Infantil Os Pillavans, unha actuación que vai a permitir mellorar a capacidade do centro e optimizar as instalacións para ofrecer un servizo de maior calidade. Ten un orzamento este proxecto de 151.000 euros. O que se vai a facer é a construción de unha nova aula de 70 metros cadrados destinada ao grupo de idade de 1 a 2 anos. Nos últimos anos, a Escola Infantil experimentou un incremento da demanda. O prazo de execución está previsto que ronde os 10 ou 12 meses. Quedan algunhas plazas libres para a excursión a Salou, a Cataluña, que organiza o Concello de Cerceda para os días 8, 9, 10, 11 e 12 de maio. Do 8 ao 12 de maio, esa excursión que estaba xa completa, hubo baixas de última hora e quedan varias prazas libres. Esta viaxe incluye a visita a Barcelona, ao Parque Nacional do Delta do Ebro, a Tarragona, a Miravet ou a Reus, entre outros. O precio é de 600 euros por persoa, que incluye o autocar ata o aeroporto, incluye o avión, incluye a pensión completa, un cruceiro polo Ebro, polo Delta do Ebro, guías turísticos, 4 noites de hotel de 4 estrelas e entradas ao Parque Güell. Se alguén quere inscribirse e anotarse, teñen que facelo a través dos servicios sociais na terceira planta, presencialmente, ou poden chamar e consultar calquera dúbida por teléfono no 981 68 60 68.
Ata o próximo día 28 deste mes de abril se pode visitar na sala de exposición Xosé Neira Vilas, que está na Biblioteca Municipal de Cerceda, no Campo da Feira, se pode contemplar a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego. O pasado venres se presentaba esta exposición na que se pode ver unha serie de paneis explicativos e incluso figuras explicativas do que foi o que é o ferrocarril galego dende fai 150 anos. Un acto de presentación no que estivo o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e o comisario da mostra, Carlos Abellán, unha mostra que se pode ver de luns a venres de 3 da tarde a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 1 da tarde. Escoitamos como foi que dixo o comisario da mostra, Carlos Abellán, na súa inauguración. Estamos hoxe na inauguración oficial desta exposición ferroviaria. Está montada por 23 paneis moi ilustrativos de toda a historia do primeiro ferrocarril galego e queremos que esta exposición, que vai estar hasta o 28 de abril, sexa difundida, sexa coñecida e sexa por parte dos veciños e veciñas de Cerceda, que teña a ocasión da importancia que ten o ferrocarril e que tivo, que ten e que terá o ferrocarril na nosa sociedade. Estamos moi ledos de estar aquí, gracias ao alcalde, Juan Manuel Rodríguez, e estamos moi ledos de estar aquí e abrimos un pouco as portas a todo o mundo. Nos ofrecemos a vir calquer día para explicar aos rapaces, a xente, as asociacións en xeral, todo o que é esta historia que está resumida en todos estes paneis. E nada máis, benvidos todos e que vos guste e que sea de agrado de todos vos. Cambiamos de tema, recordamos que este sábado que ven, día 5 de abril, hai unha nova edición de Sábados de Baile. O Concello de Cerceda volveu a programar para este sábado que ven, dende as 7 da tarde ata as 10 da noite no edificio do Museo do Moucho, unha nova festa musical para todos os usuarios habituais dos locais sociais que hai en todo o Concello. Todos aqueles que queiran divertirse, que sepan que este sábado haberá un dúo musical dende as 7 da tarde ata as 10 da noite na primeira planta, no edificio do Museo do Moucho, gratuito e aberto a todos. O mércores da semana que ven, o mércores día 9, se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras das que dispón o Concello de Cerceda. O procedimento para solicitalas é igual que nas anteriores ocasións. Insistimos que hai que poñerse en contacto co teléfono de Medio Ambiente do Concello, que é o 881 04 67 76, ou presencialmente achegarse pola mañán á terceira planta da Casa do Concello, que é onde están as oficinas de Medio Ambiente. Aí, a través do teléfono ou presencialmente, teñen que solicitar este servicio indicando a cantidade de plástico a recoller e o dato do punto de recollida donde se ten que facer. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da grúa e debe estar limpo, sen residuos e atado en fardos. Un servicio o de recollida de plástico agrícola que dende fai anos presta gratuitamente o Concello de Cerceda para todos os ganadeiros e agricultores de Cerceda que teñan plástico nas súas explotacións. Mañán xoves, día 3 de abril, a partir da 1:30, se presenta a Poseidon Race cuarta edición. Esta carreira de obstáculos que organiza e dirixe Álvaro Sánchez se celebrará o día 31 de maio, na cuarta edición da Poseidon Race, unha carreira de obstáculos que xa está sendo un referente xa a nivel nacional, cos mellores deportistas de España, de Europa e de outros puntos do mundo. Este xoves mañán será a presentación a 1:30 no Salón de Plenos da edición número 4 da Poseidon Race. Desde que abriu a inscripción en novembro xa teñen máis de 800 persoas anotadas. Poden seguir anotándose en ccnorte.com. Nas categorías, por exemplo, élite e starter, casi non quedan prazas. Na primeira proba, que foi alá para o ano 2022, foron xa 500 os inscritos e a do ano pasado duplicou esa cantidade. Por lo tanto, a Poseidon Race está crecendo a pasos axigantados. Neste ano, como decimos, xa son 800 inscritos e aínda queda 2 meses para a súa celebración, polo que se cree que volverá a rondar as 1000 persoas. Este xoves, presentación.
Pois agora íximos a falarlles da ITV de turismos, porque se vostede está pendente de pasar a revisión do seu vehículo, que sepa que pode facelo aquí en Cerceda, porque a Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismos se vai a desplazar ao noso concello o día 30 deste mes de abril e vai a estar ata o día 6 de maio. Será na entrada do Parque Acuático, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. O horario vai a ser de mañán e de tarde agás o último día, o día 6, que só será de mañán. Se alguén quere solicitar cita previa, pode facelo a través do teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Máis temas, o Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue insistindo na actividade en forma corpo e mente, tamén chamada envellecemento activo, que se está levando a cabo nos locais sociais de Rodís, da Silva, de Queixas de Meirama, na Baixa ou no de Cerceda. Esta actividade é gratuita, dedicada a todo o mundo, pero especialmente a xente maior. Unha actividade que consiste en realizar diferentes actividades para adestrar a memoria e tamén ximnasia de mantemento básico para manter a mobilidade. Mais que recomendable, insistimos, para aquelas persoas maiores, que sepan que é gratuito e se alguén quere sumarse pode facelo nas oficinas do Concello ou no local social onde se imparte esta actividade que lle quede máis preto da casa. O Concello de Cerceda, dende xa a principios de ano, ten en funcionamento unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á cidadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta e recibir as mensaxes do Concello de Cerceda, no seu WhatsApp ten que, evidentemente, ter instalado no seu teléfono a aplicación WhatsApp. Despois, hai que agregar na xenda o teléfono do Concello 609 43 10 78, 609 43 10 78, ou se queren, pois poden achegarse ás redes sociais do Concello ou na súa páxina web e aí poden escanear un código QR donde xa de xeito máis sinxelo se lle activará este WhatsApp. Deben enviar unha palabra, deben enviar un mensaxe coa palabra alta e dende ese momento o usuario xa terá consentimento para recibir mensaxes informativas do Concello de Cerceda. Agora falamos tamén da oficina do rexistro clave que xa dispón o Concello de Cerceda. A oficina de rexistro clave do Concello de Cerceda xa está emitindo tamén dende fai máis de 5 meses credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. Se pode obter a identificación clave realizando de xeito presencial nesta nova oficina, evitando así desplazamentos fora do Concello para facer a identificación clave. Calquera persoa que así o desexe poderá obter de modo presencial e sin desplazarse fora da súa contorna a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais de relación coa administración. A acreditación se fará nunha oficina do Concello a través dun empregado público que verificará a identidade mediante a presentación do DNI e de un número de teléfono móvil. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade do certificado digital instalando ou un DNI instalado ou por exemplo, tamén non fai falta o DNI electrónico. Esta oficina está a disposición de calquera veciño que se achegue a casa do Concello. Pois en canto tempo, mañán xoves seguiremos na influencia das baixas presións aproximándose cara ao suroeste da península traendo un día de inestabilidade atmosférica. Mañán a xornada será de ceus con alternancia de nubes e claros e nubes de evolución pola tarde que derivarán en chubascos localmente trebuentos. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e o vento sopra de compoñente leste con intervalos de moderados. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos a U2 na radio onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos na televisión, está Manuel Eirís na redacción e quen les falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.